Como ven sendo habitual nos últimos anos, o Concello de Rianxo procederá á contratación do Servizo de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais. O orzamento destinado a este fin achégase aos 40.000 euros. A cuadrilla estará formada por un total de 5 persoas, un capataz e 4 peóns. O seu cometido será encargarse de realizar labores de defensa e prevención contra os lumes, con especial atención a aquelas zonas consideradas de maior risco de incendio. Como se ven facendo nos últimos anos, pois sacas a licitación a contratación deste servicio de prevención e extinción, un servicio que se fai a través dun convenio con o medio rural e que por distintas circunstancias pois sempre se acaba sacando licitación quizás demasiado tarde. Bueno, tendo en conta que nestas alturas pois levar a cabo os servizos ou traballos de prevención pois xa parece un pouco raro, non? En calquer caso, bueno, pois é unha opción que temos aí e que imos tratar de explorar, bueno, para levar a cabo eses traballos que resten tanto de limpezas en zonas especialmente sensibles dentro do punto de vista dos incendios que desgraciadamente de maneira moi recurrente sufrimos en Rianxo, e de ser o caso, pois tamén abordar traballos de extinción que espero que non sean necesarios, non? A duración do contrato prolongarase durante toda a temporada estival.